Que os homes e as mulleres somos diferentes, salta á vista, non hai que buscar moito. Pero se en algo somos moi diferentes, é na percepción das cores. Onde nós vemos as cores básicas, elas ven cores de rangos insospeitados para nós. Por exemplo, o bugambilla, unha cor da que acabo de escoitar falar. Non flipades, bugambilla, non había outro nome para poñerlle. Estes do Pantone debeselles de estar acabando os ocios, entón poñen nomes dese tipo, bugambilla, tella, magenta, viño tinto, añil, ocre, burdeos, beige, rosa chicle, fucsia raro, e se inventou a nosa Lucía. Moito de Dios. Un rollo, vamos. Co fácil que é azul, amarelo, verde e vermello. Xa está. Non hai máis. Vermello claro, vermello escuro, amarelo claro, amarelo escuro, amarelo chillón. Sería moi fácil así. Entón, pídevos unha cousa. Deixademe aquí nos comentarios cal é a cor máis extraña da que tedes escoitado falar. Deixademo aquí, nos comentarios. Nada máis por hoxe. Pensades como a min, que somos moi diferentes na percepción das cores? Deixademos saber tamén. Veña, apertas.